Os últimos capítulos da política municipal en Ribeira xa facían presaxiar a moción de censura presentada este mediodía. Os 10 edís do Grupo Popular xunto con catro do PBBI, todos a excepción de Juan Luis Furones, asinaron o documento que se presentou pasadas as 2 da tarde. Entre as cuestións que motivan esta moción de censura, tanto PP como PBBI inciden na falla de transparencia e de diálogo á hora de consensuar temas de interese xeral. Estamos a facer unha moción de censura, neste caso, pois, contra un alcalde tamén, que creo que o señor Pérez Barral, que nunca asumiu a responsabilidade e o honor que supón gobernar Ribeira, dende logo que o deixou patente, faltando sobre todo pois a eses principios dos que tanto presumía dende a bancada da oposición, como eran o diálogo e o consenso. Creo que eso é pois o máis básico para comenzar a facer unha nova etapa en Ribeira. Creo que hai que contar con toda esa masa social que nos ten que acompañar, pois, como digo, nesta nova andaina, e a partir de aí pois, temos que poñer de manifesto que tanto o Partido Popular como o Partido Barbanza Independiente, neste caso pois o Partido Popular, o partido que represento, non podíamos consentir ver como Ribeira pois seguía caendo en picado, non podíamos consentir ver como en Ribeira pois estaba sumida nunha parálisis de infraestructuras, estaba pois sumida nun retroceso do que non éramos dende logo pois merecedores nin merecentes, e creo que este paso pois é importante para cambiar o rumbo da nosa cidade. Para os socios de goberno, esta dinámica derivou nunha perda progresiva de confianza que se fixo evidente a partir de finais de xullo, coa crise aberta pola instalación das festas e posteriormente coas subvencións nominativas a entidades. Diría que es determinante el incumplimiento importante de compromiso de transparencia, falta de respeto a los acuerdos presupuestarios. Nos podrá decir después la concejala de Economía y Hacienda qué cantidad de gastos cuando llegaban a las manos de mi compañera ya estaban consignados. Digamos, también ha habido una escasez de diálogo. Bueno, cada partido tiene su forma de gobernar, cada partido tiene su forma de actuar, pero yo he visto en el Partido Nacionalista, en el BNG, una falta de diálogo. Sin embargo, hacían una buena labor por debajo para distribuir o hacer una red lo máximo posible clientelar en Ribeira. Podría decir que ellos, en vez de 5 concejales, tenían 6 concejales, porque yo creo que desde la Secretaría de Alcaldía también se ejercía otra concejalía con lo cual estábamos viendo que la red nacionalista en Ribeira se estaba extendiendo más allá de lo que nosotros entendíamos. Pola súa banda, o actual alcalde cualificou de bochornosa a operación que atribúe a intereses partidistas e non ao ben xeral da cidadanía. Responsabiliza ao PP de promover esta moción co único obxectivo de desaloxar da alcaldía aos nacionalistas. O pleno para o debate da moción celebrarase o día 13 de outubro ás 12, tal e como establece a normativa de réxime local. Se todo segue segundo o previsto, será a popular María San Pedro quen releve a Luis Pérez Barral á fronte do concello.